Pois pues reunímonos aquí en Berlín para celebrar o Día Europeo das Linguas, unha gran iniciativa que tivo o Consello de Europa de valorar esta diversidade lingüística e cultural que está no ADN do continente europeo e que tamén se manifesta na Península Ibérica. Por iso as catro institucións responsables estivemos aquí eh, xuntas trazando un camiño que quere poñer na máis absoluta normalidade democrática esta convivencia de linguas e de cultura non nun mosaico que sempre será enriquecedor mentre se manteña o respeto e o aprecio mutuo. Nos reunimos aquí en Berlín para celebrar o Día Europeo das Lenguas en, eh, que hace ahora 20 años que o Conselho de Europa tomou a iniciativa de, de celebrar unha feliz idea que trata pues, de mostrar como mm, algo absolutamente normal esta eh, condición plurilingüe e pluricultural de Europa que está realmente en seu ADN. Mm. Eh, también en la península ibérica forma parte de, de una normalidad democrática, o debería formar parte de una normalidad democrática, este aprecio mutuo, este respeto, este conocimiento. Y nosotros nos reunimos aquí para mostrar que realmente hay un camino que podemos recorrer juntos para colocar pues, en, en, la, en la opinión pública eh, esta armonía y esta necesidad de que construyamos. ...yamos juntos un futuro en que se valore la diferencia y la complementariedad.